Tócame o djembe. O djembe é un tambor originario do occidente de África, do Imperio Malinqué, a India Malinqué. Está feito de madeira, en forma de copa, unha peza, vacío, e se lle pon unha pel con un sistema de cordas e aros para engadirlle tensión e darlle este ton característico. O djembe é o tambor que chama, que xunta a xente para festas, celebracións. Tamén hai quen di que é o tambor sanador. Pero bueno, no que a música se refire, a súa misión principal é a de chamar, dirixir e adornar, aínda que tamén pode facer simples acompañamentos. Como fai isto o djembe? Pois o djembe ten un linguaxe básico de 3 sons. Tu, to, ta. Tu, to, ta. Claro, co ta. Cu ta, caracata. Unha chamada. Unha chamada. Coro, coto, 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 co. Como se contáramos 4, pero con unha frase. Unha chamada e un acompañamento.